Buenos días a todos, vamos a comenzar o pleno. E o primeiro punto do orden do día é a aprobación das notas das sesións anteriores. Non sei se tedes alguna cousa que... No. Pois a favor. O segundo punto do día é a aprobación do convenio colectivo de aplicación ao persoal do Concello Laboral do Concello da Capela. Bueno, unha vez xa remitida a copia que revisou o sindicato e o delegado de personal, pois nada, traemos ao pleno e foi un documento de acordo que no que negociamos con eles e onde estábamos todos os grupos que forman parte do Concello da Capela e, por tanto, nada, simplemente traerá para aprobación ao pleno. Nada, o que decías, participamos nas reunións que fomos convocados e sí, era un documento que é necesario que bueno, pues para regular a situación dos traballadores e a mellorar o posible. Entonces, como xa estuvamos nas reunións anteriores e tal, non toca decir nada, aprobar o punto. Bueno, pois, a favor. Pasamos ao seguinte punto, que é da resolución do que había. Non sei se tedes alguna cousa que... Sí. Nada, simplemente comentar que era por decir un número de expediente. Vamos a ver, figura como número de expediente 412-2025. Fala é a solicitude de subvención ao programa Servicios Sociais Comunitarios para o ano 2026. Sí. Nada, si entendí, porque en relación a esta axuda no exercicio anterior trouxamos unha pregunta, porque o Concello da Capela era o que tiña, bueno, pois un importe, ou recibe un importe menor respecto a outros concellos parecidos ou respecto a outros concellos de aquí da volta. Se se fixo algo se modificaron algo as condicións da nosa solicitude para que se incremente este importe, ou vamos a recibir, ou está previsto que recibamos a mesma cuantía? Non sabemos o que vamos a recibir, eso non sabemos nunca. Pero, bueno, nós agora vamos a esta subvención simplemente, pois, para que nos axude a sufragar os gastos do Concello. Aí solicitamos a... Perdón, ¿sabes algo de poso? No, creo que é dos servicios sociales. Que número? Tese por aí o Sí, número de decreto? 412 412. /2025. Pero do decreto? Non. Al decreto... Eu creo que é o de... Espera, Espera, mira que sí. ese é o expediente, non? Sí, pero mira que sí. Figurando o día 11 de novembro. Vale, sí, é o poso. E o decreto é... Onde está? Arriba. É o 511. Penso, sí. Claro, non pensei que falaba do pos, aí sí que aparece a conta. Joder. Sí.
foi porque solicitamos o gasto administrativo, non? Sí. Claro. Agora, unha das administrativas de aí solicitamos como administración de servicios sociales, administración de servicios sociales, para que nos axuden a sufragar os gastos de... Entón, iso vai ser positivo, porque así hai máis horas dedicadas a servicios sociales. Bueno, máis horas vai ter que seguir facendo os dous traballos. Xa, pero bueno. Pero bueno, por lo menos nos axudan a sufragar os gastos de salarios. Claro, porque parte da cuantía era por eso, por o número de horas que o personal dedicaba a tal cosa. Exacto. Vale. Era eso. Sí. Non sei se tedes algo máis. De aquí de decretos, non. Bueno, pasamos ás preguntas, non temos nada máis. Vale. Vale. Debido a algunhas, bueno, a organización de algúns actos por asociacións, actos culturais nos salón de actos da Casa da Cultura, recibimos ou darnos queixas polo mal estado de algunhas butacas, porque xusto esos días, non sei se coincidiu que foi só esos días ou é generalizado, non había calefacción. Si, bueno, si é consciente o goberno municipal destas deficiencias e se vai a, se pode solucionar. No das butacas sí que somos conscientes, porque claro, están ali do lado da ventana onde lles dá o sol todo o día e algunhas sí que van raxadas, é verdade. E o da calefacción, o problema da calefacción é que encéndese unha hora antes de ir para ali e ao final é como se non a encenderas. Para estar encendida todo o día sin haber nadie tamén é un gasto casi inútil. Porque é porque se encende pouco tempo antes. Claro. Pero que igual, un edificio desos tan vellos, si inda que encendas 2 ou 3 horas antes, non se vai notar apenas. Xa. Bueno, a furgoneta eléctrica que se recibiu no mes de outubro por parte da Diputación da Coruña, pois leva xa un tempo aquí estacionada diante do Concello. Está planificado o seu uso, horarios, ruta, conductores? De momento non está planificado o seu uso porque non nos dixeron todavía os cargadores que veñen dentro da actuación que se vai facer ao lado do centro de saúde, ca reparación do aparcamiento e todo aquilo, onde van a ir os cargadores eléctricos para poder cargala. E o conductor, pois, de momento, pois, terá que ter o carné que ten que ter, o adecuado ao uso. E no cuanto ao uso desa furgoneta para outros servicios distintos do transporte de turistas, de momento, sí que estamos plantexando outras opcións, pero de momento, pois, tamén hai unha persona que está dedicada e que vive do transporte dos nosos veciños aquí ao centro, e, polo tanto, quitarlle, pois, o seu medio de vida, pois tampouco non é Esa é a interpretación que está facendo o alcalde. Nosotros non propoñamos en ningún caso facer servicios de taxi. Esa non é a nosa proposta. Bueno. Outros aquí falamos... Non, que proposta a vosotros aquí non tedes ninguna. É posible o uso de outras furgonetas para outros servicios distintos de transporte. Si é posible. Pero non estamos mencionando un servicio de taxi, non é... Si é posible. Non está na nosa pregunta. Non, que non estás mencionando servicio ningún. Bueno, pero outros usos dentro das competencias municipais. Pois si é posible. Os usuarios do xinasio municipal están resignados ante o mal estado das máquinas, alguna en espera dun cable en fallantes, así como do resto do material, e incluso do local que ten boteiras. É posible mellorar o equipamento das instalacións do xinasio? En primeiro lugar, o local non ten gotellas. Non sei quen te dixo, pero non ten gotellas. E, en segundo lugar, o equipamento sí que é verdad que vai obsoleto, vai vello, e sería necesario, en cuanto dispoñamos
de medios económicos para poder cambiarlos, e que se irán cambiando pouco a pouco. Bueno, en tanto as goteiras, enviarnos un mensaje de se vimos auga correndo por interior. Efectivamente non sabemos se é de goteiras, pero vimos un relato de... Pois é que entra co vento por debaixo da porta, pero non ten goteiras. Igualmente é auga que pode causar daños, é que vai a causar daños. Vamos ver. Cada vez que chove, vexo pouco, señor Rojas, cada vez que chove varios días seguidos na pista de cabalar, en frente ao depurador da Bolsa, acaba a negada polo casco da cuneta. Por que non se ten previsión de limpala ou vais a facer agora antes de que o inverno vai a máis? Pois, mira, esta pregunta non sei se responder ou non, porque vou sentir o porqué. Eu, como ben me quixixar alguna vez, cada vez que paso por onde hai un registro, tanto sea ali en San Bolo, como se é ali abaixo baixando a central, ou en 40 sitios, levo unha variña e limparlle 4 fillos por encima non lle costa traballar nada. O que non o fago. Pero o que non é normal é que haya unha que este vendo que está chea a cuneta de tal de follas e que non hai que revolvar ni cavar para que poida salir agua, non é normal. Que se pode limpar, claro que se pode limpar, pero se temos que revisar os 110 km de pistas que temos, mal vamos. Se agora nadie quere facer nada, pois... Pero a veces, pues claro, que a implicación dos vecinos está ben, pero a responsabilidade do Concello. Si, home, si. Non digo que non. No pleno de xuño do 2024 aprobouse por unanimidade unha moción deste grupo, do noso grupo, para que se inste a Xunta a recuperar o servicio de pediatría. No pleno de xuño deste ano, decir, un ano despois, manifestou o señor alcalde que non estaba seguro se lle dera trámite a moción. E no pleno de outubro, o señor alcalde volveu a manifestar que non sabía se a moción estaba tramitada. Hubo comprobación por parte do alcalde do equipo de goberno si efectivamente está tramitada a moción? Si, está tramitada. Está tramitada. En que fase, digamos? Está enviada? Está enviada. Aos organismos? Sí. Con competencia? Sí, sí. Sin resposta, por el momento, non hai resposta ninguna? Que eu sepa, non? Non. Sería posible que tuviéramos un pouco escrito o texto que se enviou? Sí. Sí. Bueno, non sei se queres que vos te traslado, se non miramos dous traslado registro, se queredes ver agora. Agora mismo xa? Sí. Vale, teño aquí. Realmente remiteos o certificado do acordo plenario por mirar este texto. Sí. E tamén aquí arriba está o oficio de comunicación aos áreas. Vale, que se insta a recuperación do... Sí, realmente o certificado é a transcripción da moción. A transcripción da moción. Sí, e o oficio nada, simplemente comunica o certificado de secretaría e... Se acompaña. Sí, acompáñase da certificación. Vale. Gracias, Marco. Vale, outro dato que faltaba de plenos anteriores, que preguntamos si había datos dos visitantes que pasaron polo portal de entrada das plagas do home no que vai de ano. No anterior pregunta, pois, este dato faltaba. Sí. Agora xa se preguntou. Sí, sí. Na parte que gestionamos nós,
temos os datos, son 500, casi 500, 490, creo que son 493. Sí. O que non temos é o dato da Xunta. Vale. Hai alguna valoración destes datos? Se consideran suficientes, Non, suficientes. bastantes, Non, eu creo que son poucos, pero bueno. poderías máis? Eu creo que son poucos, son os que son os que pasan. Non hai máis. Claro, quero dicir, a estadística está para poder sacar conclusións. E se temos datos, Non, está, vamos a ver, que conclusión vamos a sacar? A conclusión que sacamos é que deberían pasar máis por aí. Bueno, non sabemos os que ten registrados a Xunta, pero tampouco todo o mundo vai polo portal. Hai xente que xa tira Vai polo portal que se te cambia sempre vai polo portal. un 10% da que ven, seguramente. Pero é que pasa o mesmo en todas partes, porque eu vexo nos demais que tampouco non paran. Pregunto yo aos de Monfero, quizá non foi un pouco máis, pero eu de Monfero dime que dixe, sí, a xente pasa por aquí, pero de parar. Na xente métese a Fraga e vai ao monasterio non para nos centros, porque depende. Cando é as épocas de máis... Non, Semana Santa quizá que un pouquinho máis. paran os que non conocen. Os que conocen tiran directos e se acabou. E ainda que non conozan, porque ten preguntado xente, non se preguntan polo centro, preguntanse como baixar ao monasterio, as rutas por donde poden baixar. Nunca che preguntan Xa. polo centro. Bueno, o Goberno Municipal iba a consultar o uso de que Naturgy lle está dando as casas da Estoxa. Tamén será posible aplicar a lei de vivenda ás fincas urbanas para darlle claramente a nosa moción anterior. Fixos esta consulta? Si, consultámoslo con Naturgy, teñen O uso que teñen actualmente? residencial, Residencial. nin turístico, nin outra cosa. Bueno, iso logo é bom de cara á aplicación, quero dicir, permite que non se escaqueen da... Si, é bom de cara á moción, pero se as van a vender, despois cada veciño vai ter unha. Non vai valer de nada aplicar a lei, o do IVA. Porque unha vez que as vende, Deixa de haber un propietario. deixa de haber un propietario. En canto ao tema das fincas, que era outro tema que se barallaba para levar a esa moción, Non, no das fincas, pois a verdade eu non o mirei. Eu creo que, comentar aquí un día, eu creo que non é aplicable ás fincas, porque a disposición e a modificación fala na lei de rendas locais, fala simplemente de inmobles desocupados, non que son vivendas, non de fincas urbanas. Sí, isto se liga... Digo porque ese tipo de recargos son ser para cosas moi tasadas, moi expresas. Pode ser revisar e mirar ou se dentro un informe, pero entendo que son para vivendas Claro, desocupadas. despois o outro escollo que vimos era que esta lei está en vigor actualmente, pero un cambio de goberno, un cambio das políticas, deixaríamos sin efecto. Claro, Pode ser. eso nunca se sabe, claro. Eso nunca se sabe. Bueno, pois está aquí as preguntas. Bueno, que non hai nada máis. Levantamos o pleno.